Isto é Radio Samaín. Somos dúas cabazas terroríficas de sexto curso do CEIP de Riotorto. Fai máis de 2000 anos, os celtas que estiveron en Galicia celebraban unha festa chamada Samaín. Para os celtas, o Samaín marcaba o fin do verán e o comezo do inverno. Creían que esa noite o mundo dos vivos e dos mortos mesturábase. Antigamente encendían fogueiras para alonxar os malos espíritus e deixaban comida fora das casas para os difuntos e as fadas. A tradición foi cambiando co tempo. Moitos irlandeses emigraron a Estados Unidos, levando consigo as súas tradicións. Alí mezclaron o Samaín con outros costumes e naceu o que coñecemos como Halloween. Pero como estamos en Galicia, imos seguir mantendendo viva a tradición do noso Samaín. Para iso, entrevistaremos unha serie de seres terroríficos que están de visita no noso colexio. Hoxe, acompáñanos en Radio Samaín, Drácula. Por que tes uns cabeiros tan longos? Para chupar mellor o sangue das persoas. Por que chupas o sangue das persoas? Para alimentarme e para convertilos en vampiros. Pero como te podes converter en morcego? Porque cos meus poderes máxicos podo me convertir en calquera cousa. Por que non podes estar á luz do sol? Porque ao ser medio morcego, pois dáñame moito na pel. Onde vives? En Transilvania, pero agora cambiei-me para Lisboa. Que faz no colexio de Riotorto? Veño por uns faragullos, así mos pode facer a cociñeira Giovanna moito mellor. Pois que te aproveiten os faragullos. Moitas gracias por vir. Grazas a vos, e para a próxima volverei por calabazas. Oh, e que é eso de aí? É unha bruxa, ou? Non, iso é unha meiga. Ola, bos días. Que facéis por aquí? Vimos buscar ingredientes para o noso caldo. Por que todas tedes unha verruga no nariz? É un rasgo de maldade. Onde vivides? Nos povos con canto de Galicia. Que tipo de meigas sodes? Somos meigas chuchonas. Que leva o voso caldo? Ai, é mellor que non volo diga, pero algúns ingredientes son pel de sapo, saliva de burro, baba de caracol e mexo de cabra. Cal é a diferencia entre unha meiga e unha bruxa? A principal diferencia é que algunhas de nós usamos os poderes para facer o ben e as bruxas usan os poderes para facer o mal. Moitas grazas por vir. E ese verde, quen é? Vamos a ver. Quen eres? Son Frankenstein. Frankenstein, como foi a túa chegada ao colexio? Tremenda, literalmente. Fixen tremer o chan cando entrei pola porta. Que é o que máis te chama a atención das clases? Os enchufes, encántame a electricidade. Como te levas cos novos compañeiros? Moi ben, sobre todo cos que non saen correndo a verme. E por que che teñen medo? Porque teño tornillos na cabeza, supoño. É porque os tes? Porque senón non me chega a sangue á cabeza. E tamén tin a cara verde. Bueno, moitas grazas por vir. E agora, a donde vamos? E quen é ese? Vamos descubrilo. Ola, quen és? E que fas aquí? Ola, son a Santa Compaña e veño probar as ánimas de Riotorto. Por que andas de noite por aí en vez de dormir? Porque non me gusta a luz do sol e vou pola noite buscar ánimas perdidas. E que facedes cando chove? Seguimos andando, somos almas. Non nos mollamos, só facemos chof, chof. Por que vades en grupos? Para dar máis medo e conseguir xuntar máis ánimas. Cantos sodes en cada grupo? Depende dos mortos. Por que levades velas en vez de unha linterna? Para invocar aos mortos. E recordade, nenos, si vedes luces pola noite, pode ser a Santa Compaña ou a directora apagando as luces do cole. Grazas. Seguimos co noso especial de Samaín. Agora chega un convidado que sabe sae nas noites de lúa chea e que xa deixou marcas de patas no corredor. Recibamos coas orellas ben abertas ao Home Lobo.
Home lobo, como foi a túa chegada ao colexio? Moi ben, aínda que tiven que atar a cola para que non se notase na mochila. É certo que sobes as clases cando hai lúa chea? Non, tamén veño cando hai bocadillos de chourizo. Iso tamén esperta o instinto. Como te levas cos teus compañeros humanos? Fenomenal. Mentres non me quiten o sitio na fila do comedor, Que champú utilizas para o teu cabelo? xabón de lagarto 3 veces ao día. Que é o que máis che gusta do Samaín? Que todos se disfracen de monstros e por fin podo pasar desapercibido. Moitas grazas, home lobo. E lembra, se ves unha sombra peluda no patio, non te asustes. Pode que só estea buscando a súa zapatilla. E eses, quenes son? Son convidados moi peculiares. Din que a súa casa sempre está envolta en néboa e que teñen corvos como mascota. Un aplauso para a familia Adams. Merlina, como te convenceron para vir a estudar a este colexio? Dixéronme que aquí os recreos eran aterradores, pero só porque hai deberes despois. E como te levas cos teus novos compañeiros? Ben, aínda non convertín a ninguén en estatua. Iso xa é boa sinal. Morticia, que che pareceu o colexio cando entraches por primeira vez? Encantoume. O pó nas esquinas dalle un toque moi acolledor. Pensaches en dar algunha clase especial? Si de horto escolar para coidar ben as plantas carnívoras. Gómez, como foi traer a toda a familia ao colexio? Maravilloso, aínda que a mano quedou atrapada na mochila. Que che parece a directora do colexio? Encantadora. Lembroume a un fantasma que coincidimos nas vacacións. Hester, como te sentes visitando un colexio cheo de nenos e nenas? Moi ben, por fin xente que non berra cando se me acende unha lámpara na cabeza. Viches algo no colexio que che dea medo? Si, os exámenes, eso sí que me mete medo de verdade. Pericles, que foi o que máis che chamou a atención deste colexio? O laboratorio de ciencias. Hai tantos cables e tantas posibilidades de explosión. Pensas quedar aquí moito tempo? Claro, polo menos ata que haxa máis de 100 nenos no colexio. E así pasar desapercibido para facer das miñas. Mano, como fas para escribir sen cabeza nin corpo? Con estilo e sen tachóns. Teño moita práctica aseñando sustos. Que foi o primeiro que fixeches ao chegar ao colexio? Toquei o timbre moitas veces. Ninguén se esperaba ningún amago así. E agora aparece alguén dende outro mundo. Quenes será? Preguntemos. Quenes sodes? As Catrinas. Vaia preguntas. Catrinas, como foi a viaxe dende o voso mundo ata o colexio? Moi tranquila, o autobús das almas chegou puntual. Iso si, tivemos que traer as flores nunha maleta aparte. Non cabían coas cadeiras. Por que sempre ides tan ben vestidas, mesmo sendo espíritus? Porque a morte tamén ten estilo, cariño. E nunca se sabe quen poda verte dende o máis alá. Que vos parece o Samaín aquí en Galicia? Encántanos, hai moitas cabazas, moita festa e pouca seriedade, como non nos gusta. E ademais, chove o que dá un brillo especial las nosas flores. Que consello lle daríais aos nenos e nenas neste Samaín? Que non teña medo da morte. Eso é unha festa con máis luces. E que bailen, rían e coman moitos doces. Iso mantén viva a alegría. Moitas gracias, Catrinas, por esta visita tan chea de cores e misterio. E lembrade, nenos e nenas, celebrar a vida tamén é cousa do Samaín. E agora, a quen entrevistamos? Non sei, mira a ver quen ven polo. Ui, ese home ten moi mala pinta.
Atópaste ben? Chamamos a un médico. E ti, de quen ves sendo? Eu son un zombi. E de onde saíches? Vivo nas casas deshabitadas de Río Torto. E por que tes a roupa tan sucia? Estragouseme a lavadoura esta tarde. E ti, que comes que estás tan delgado? Os cerebros dos humanos. Menos mal que somos cabazas. E que fas hoxe aquí? Gustaríame saborear os cerebros dos nenos dese colexio. Ja, ja, ja. Pois mellor marcha. Necesitamos os cerebros para pensar. Moitas grazas. Adeus. Oh, e que é eso que se oe? Serán os nenos na clase. Non, muller. Volve a escoitar. Ai, pois non, é un grupo de fantasmas. Bo día, fantasmas. Como aprendiches a decir bú tan forte? Practicando moitos días diante do espello do baño. Onde dormes por as noites se non tes cama? Durmo en una nube blandiña ou en un armario ruidoso. Que comen os fantasmas no almorzo? Torradas invisibles con marmelada de nevo. Que faz cando te aburres no teu castelo? Xogo cas arañas ao escondite. Tes medo de algo, aínda que sexas un fantasma? Si, as aspiradoras porque oxaron os fantasmas. Cal é o teu deporte favorito? Voar por os pasillos escuros. Que che gusta ver na tele? Cazafantasmas porque me fan reír. Como celebras o teu aniversario se non podes soprar as velas? Fago bú tan forte que se apagan soas. Tes mascota? Sí, Cotoñedo. Se llama Sabaín. Que faz cando alguén berra ao verte? Pídolle unha foto para o meu álbum de sustos. Como te lavas se atravesas a auga? Con xabón de aire e toalla de vento. Tes amigos fantasmas ou humanos? Os dous, pero os humanos non o saben. Que é iso que se move? É un grupo de esqueletos xoguetóns. Bo día. Hola. Hola. Como fas para bailar se che soltan os osos? Pegalos con pegamento máxico. Que che gusta comer se non tes boca nin barriga? Sopa de osiños. A que che gusta xogar? A mover o esqueleto. A que che gusta bailar? A danzas macabras. Que fas cando che entra a risa se non tes barriga para que che trema? Babes a miña cabeira. E así remata o noso especial de Samaín. Rimos, trememos e pasámolo de medo. Vémonos nos seguintes programas de Radio do Zaip de Río Torto. Ata a próxima, ointes! E lembrade, se esta noite o vento soa forte, non vos asustedes. Só quere dicirvos... ¡Feliz Samaín!